O Diario Oficial de Galicia publica a ampliación dos concellos con presenza da praga de corentena denominada Flavescencia Dourada da Vide, establecendo a zona demarcada e adoptando medidas urxentes para a súa erradicación e control. Esta actualización inclúe 2 novos concellos onde se declaran parcelas infestadas na provincia de Ourense, a Arnoia e Ribadavia. Ademais, a zona tampón amplíase na provincia ourensa a varias parroquias dos concellos de Castelo de Miño, Melón, Cartelle e Ramirás. A flavescencia dourada da vide é causada por un fitoplasma que descontrola o funcionamento das cepas e pode chegar a provocar a súa morte. A propagación é moi rápida e faise a través dun insecto. A nova zona demarcada está formada pola zona infestada, parcelas onde se confirma a súa presenza e unha zona tampón ao redor destas. As parcelas infestadas a día de hoxe na provincia de Ourense son Arnoia, Cortegada, Gomesende, Padrenda, Pontedeva, Quintela de Leirado e Ribadavia. Dentro desta zona infestada, os titulares das parcelas vitivinícolas nas que se detecte a presenza de plantas infestadas ou insectos vectores deberán aplicar o antes posible un tratamento insecticida autorizado a todas as plantas. As plantas infestadas e todas as sintomáticas das parcelas deberán ser arrincadas e destruídas baixo control oficial o antes posible. O máis recomendable é que esta destrucción se realice in situ e, se non é posible, realizarase nun rodal próximo, por incineración ou por algún outro método permitido. Ademais, no caso de que a parcela afectada teña máis dun 20% de plantas sintomáticas, vaise estudiar a posibilidade de eliminar e destruir todas as plantas. Se a detección se realiza nunha parcela abandonada, deberá arrincarse toda a parcela.